agora que? Imos de excursión. Que? De excursión. A onde? Alí. Falas en serio? A que agardades? Tommy, Isto non é normal, tío. É a inmensidade natural. Aire puro. Mira, Tommy, xa sabemos que o estás pasando mal con Lizzie, pero non tes que pagalo con nós. É que non sintes orgullo de ser galego? É unha merda ser galego. Somos o máis baixo do máis baixo. A escoura da puta terra. O lixo máis servil, máis miserable e patético que foi cagado pola civilización. Algúns odian os españois. Eu non, son uns papahostias. Estamos colonizados por papahostias. Nen sequera atopamos unha cultura decente que nos colonice. Estamos gobernados por panocos. Isto é unha merda, Tommy. É todo o aire do puro do mundo. Non fará que nada mude.